voz en directo, estaba colocando aí os pinganillos, está todo listo, Sabela, pois cando queiras, ya no me quiero ir, así se titula esta canción preciosa. Sabela. Ir que para propios estranos me imagino que sorprenderá bastante este lixeiro cambio teu estilo. Sí. Van ir por aí as cousas, os novos lanzamentos que vas facer ou que? Sí, demos un pouco a volta, pero a min gustame bastante a caña. En realidade, si en directo xa fun adiantando un pouco este tipo de estilo, exacto, pero bueno, sempre me gusta mezclar as voces así como máis dulces e tal, con unha parte electrónica ou máis cañera a nivel musical. Entón, sí, por aí van a ir os tiros para divertirnos. Eu contáballe cando chegou ese aquí a plató, digo, Sabela, sempre me gusta ver dos artistas que veñen, pois moitas das cousas que le van feito, non? E entón, de repente, entrei en Operación Triunfo e vexo a Sabela vestida, bueno, non me acordo como era o vestuario, pero así como moi, parecía caribeño ou algo así, cunha canción absolutamente do outro lado do Atlántico, pero que non tiña nada que ver co que levabas cantando de Rosa Cedrón ou de non sei que, non? Non, eu creo que quería xogar o despiste, sabes? Máis que outra cosa. Non, e demostraches que eres camaleónica, que podes cantar calquera cousa, non? Sí que me gusta, aparte, nese momento apetecíame divertirme, entón unha salsa é perfecto para eso. Oye, tes un videoclip precioso, por certo,
pero eres campeona de catarros, porque claro, a quen se lle ocurre no mes de xaneiro gravar un videoclip nas praias de Galicia, claro. Nas praias da Mariña Lucense, en pleno decembro, antes de Nadal. O sea, seguro que era precioso. Era precioso, a verdade é que tivemos de todo, tivemos nublado, tivemos sol, agasallounos con todo, pero un frío, encima metínme no mar, eso foi idea miña. Claro, foi idea túa. Foi idea miña, sabes? Dixeches, veño arriba, ala, o Cantábrico de cabeza. Bueno, e este tema que nos vas cantar despois forma parte do teu novo disco, vai formar parte de Ceniza, que está a piques de saír. Por onde van as cousas? Ou xa non lo adiantaches con ese cambio de estilo? Sí, bueno, creo que o disco é bastante diverso, pero sí que é certo que sempre hai un fío transversal que une todo. Eu penso que é un disco de contrastes e sobre todo un disco que expresa ao 100%, o sea, levoume moito tempo, pero expresa ao 100% toda esta etapa que vivín ata agora, e creo que a nivel emocional é un disco bastante intenso, sí. Por eso tamén quero romper un pouco con estes estilos ou con estes ritmos para que non se faga tan denso. Pois estaremos moi atentos, en canto saia que está no forno ca última fornada xa. A última fornada, non te vayas moi lonxe que despois tens que volver a cantar, vale? Claro, por suposto. Sabela, un aplauso moi forte. Grande, Sabela.